Preto de 40 establecementos participarán na terceira campaña do Día do Pai que pon en marcha a Asociación de Empresarios de Ribeira. Ademais de comercios, haberá locais hostaleiros, salóns de perruquería e beleza, talleres mecánicos e representantes dos máis variados sectores. Este ano ronda máis dos 40 participantes, tanto en sector comercial, hostelería, restauración, peluquerías, un pouquiño un amplio sector do que o agraciado deste premio de 1.000 euros pois terá que consumir en cada un destes sectores, tanto sea en tema de restauración, en tema de hostelería, en tema de comercio, en tema de peluquería. En ese sentido, pois, bueno, queremos manifestar o noso agradecimiento a estos comercios que participan con nós. A dinámica para participar é habitual nas campañas da asociación. Os clientes deberán rexistrar os seus tickets de compra a través dun código QR na páxina web da entidade. Os que o fagan dende mañá ata o propio día 19 entrarán no sorteo dun único premio de 1.000 euros a consumir nun só día. Esta campaña que se inicia a partir de mañán acabará o día 19. A campaña é como todas as que estamos levando a cabo a través da página da Asociación de Empresarios, onde se teñen que registrar e subir un ticket de compra, e despois, pois, a partir do 19, pois, sortearase a un solo acertante, non? A un solo agraciado. O sorteo terá lugar o 20 de marzo na sede da patronal.